nós temos moita experiencia de estar loitando por aí abaixo, e logo este ano van a baixar 4 equipos. Logo estamos a 5 puntos do cuarto pola cola. Con as dinámicas dos equipos que están pola parte de abaixo, moi positiva na maioria dos casos. É dicir, están sumando os equipos que están por abaixo, máis puntos, están facendo parciais mellores cos equipos que están por arriba. É dicir, se nos fixamos no Cruzeiro, no Cambados, equipos que bueno, están... O Cambados nos perdeu outro día en sí, Tomiño. Sí. Alabado sea Deus, que claro, con Tomiño gañou, non? Claro. Veña gañar un pero, clásico. Por exemplo, Tomiño é un dos... Nos levamos nos últimos 9 partidos, gañamos 6, empatamos 6. Sí, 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 o que decía Gustavo de unha boa... Pero... Nos hai 3 xornadas que fomos ao campo do Tomiño e me gustou moitísimo. Moitísimo, é dicir, dixen aos xogadores, este equipo vai restar moitísimos puntos e equipos que andan por aí. Por que? Porque fichou xogadores, fichou 3-4 xogadores, algún de Cultural Areas, un do Marín, xogadores que levan moito tempo e que eu vino como un equipo que dixen, bueno, ao mellor salvar non se salva, pero como pelexe así lle vai restar moitos puntos a moitos equipos. Logo, con respecto ao que ti dixaches, bueno, pois nós nos xogamos porque aparte de querer continuar na dinámica, creo que o que temos que mirar nestes momentos é aloxarnos o máximo posible do cuarto pola cola. Señoras e señores, benvidos ao noso fútbol. A continuación, as entrevistas. Ofrécellas a Vega de Montero, no Porriño, Rúa Pinar 13, un lugar que hai que visitalo. Tes que velo.